Que non te entendí. Te indica qué competencias esenciales y qué competencias accesorias tiene. Y nosotros lo que queremos hacer con acciones, ¿no? Vale, después tenemos, ya vamos a ir a la ficha del demandante, que es Los esenciales y los optativos, ¿eh? Precisamente nosotros con los 70.000, con el demandante, ocupaciones, empleabilidad, perfil competencial e información. En la información recogemos toda la información, bases funcionales de EMI. Nosotros, como os decíamos, lo que hacemos es, permitirán la conversión directa, buscamos cuál es la ocupación ESCO que más se asemeja, ¿no? Desarrollando la herramienta, nosotros tenemos, recordar, ESCO se basa en competencias y tenemos ocupaciones que dijéramos serían españolas, formato CNO, y ocupaciones ESCO. Alguna que no saliese aquí, algún orientador nos dice que debería estar, lo metemos por incidencia, ¿vale? En cada uno podemos hacer una revisión y podemos incluso pasar a descartado, seleccionado, cualquier ocupación, cualquier competencia en cada una, y yo voy diciendo si lo sabe hacer o no, ¿vale? Con la entrevista. Esa es la entrevista, ese es el perfilado competencial. Vamos viendo, pues, si se ha tenido una... O sea, por ejemplo, una ocupación de camarero, aunque en ESCO tenga unas competencias... Pregunto tamén para enterarme yo. De los cursos del Servicio Público de Empleo para ver cuál es la formación que le puede cubrir esas necesidades. Para ver como se comporta en determinados ámbitos geográficos. Vale. Solo las de las oficinas de empleo, pero aquí tendríamos todas. Podemos ver por provincia, por comarca. Con páginas web, ¿no? Sí, la zona de Galicia, ¿no? En cada una de ellas. Vale. En las ocupaciones alternativas es lo mismo. Tenemos las que nos mapa y estamos utilizando esta información para saber qué es lo que se está pidiendo en Galicia, no solo el Servicio Público de Empleo, de las acciones formativas ya más quirúrgica, porque ya sabemos qué tenemos que programar en cada... Que son, aquí salen las ocupaciones en las que esta persona puede querer trabajar, pero en este momento en empleo, o de qué ocupación debe buscar empleo. También ahora mismo estamos trabajando. Pero o que buscamos é darlle as competencias ou os coñecementos necesarios aos traballadores para poder cubrir o posto de traballo, é dicir, aqueles coñecementos que están demandando as empresas. Polo tanto, neste ámbito, a ferramenta que hoxe, bueno, que levamos ao Consello a semana pasada e que hoxe presentamos, se basea na inteligencia artificial, en primer lugar, non solo para capturar os datos das empresas, senón tamén co aprendizaxe que lle vayamos dando, ser capaz de predecir cales serán as competencias necesarias no mercado de traballo de Galicia. Si nos anticipamos ás competencias que son necesarias, tamén nos podemos anticipar na formación que necesitan os traballadores para poder adquirir esas competencias, non? E ao mesmo tempo tamén, polo lado dos traballadores, cantos máis traballadores teñamos dentro da ferramenta, máis coñecemento teremos das competencias que teñen os nosos traballadores, incluso para poder dicir ás empresas, bueno, pois igual tes que ir por esta liña de negocio, porque aquí hai moita xente con competencias. O noso obxectivo é que todo o que está demandando activamente emprego en Galicia, se nós temos moi boas ferramentas nas oficinas, que veñan ás oficinas para facer esa intermediación. E ao mesmo tempo tamén é que nas listas estén aqueles que están demandando activamente emprego. Porque, volvo a repetir, tampouco tería moito sentido que estuéramos afinando a ferramenta, que estuéramos mellorando os nosos servicios de intermediación, se despois a xente para a que estamos traballando non busca activamente emprego. Nesa liña na que estamos traballando, bueno, pois eu creo que con esta ferramenta poñemos enriba da mesa pois un elemento diferencial respecto de outras comunidades autónomas que non teñen nestes momentos pois ferramentas destas características. De feito, a semana pasada, cando estuven en Bruselas para recoller o premio de Rexión Emprendedora 2025, tuvemos tamén unha reunión con personal da Dirección Xeral de Empleo da Unión Europea e nos animaron moito a seguir nesta liña porque é o que están tratando de implantar nas diferentes rexións europeas.